Os feitos aconteceron a pasada semana cando os vixilantes da Confraría de Aguiño observaron ao redor dunhas 20 persoas recollendo mexilla nunhas pedras próximas á praia do Vilar, vedadas a actividade extractiva pola súa rica produción de percebe. O aviso dos vixilantes para disuadilos non deu resultado. Todo o contrario, dende a Confraría denuncian que mesmo foron ameazados e perseguidos polos presuntos furtivos, o que lles levou a alertar aos gardapescas da Consellería do Mar, que lograron identificar algúns dos autores. Saltaron 20 individuos nela, con lanchas, foron os nosos vixiantes tamén ali ao percatarse do que pasaba, chamaban a atención que non podían traballar aí, a cousa foi bastante peligrosa ou bastante mala, porque ao final puseronse a eles, o sea que os amenazaron e incluso tuveron que apartarse os propios vixiantes. Chamaron aos guardiacostas da Xunta e neste caso os guardiacostas estuveron ali á espera deles ali no porto de Corrubedo e abriron ata o expediente a algún deles. O patrón maior destaca a gravidade dos feitos, posto que se perdeu por completo a produción de percebe nesta zona, que non tiñan previsto abrir ata a campaña de verán, dado a gran calidade e cantidade de recurso que ali cría. Despois de estar coidando unhas pedras desde o ano pasado de agosto, que pecharon, hasta agora que íbamos a abrir en xuño, pois xa me dirase o que é a capacidade e o que é a cantidade de percebe, calidade e cantidade que podíamos haber sacado de aí, e agora é unhas pedras prácticamente inservibles para que volvan a pegar, neste caso a tempo, para poder traballar cando abramos esta zona, claro. Dende a Confraría temen que se repitan episodios similares, posto que a campaña de extracción de mexilla aínda acaba de comezar, polo que piden á Consellería maior contundencia á hora de adoptar medidas que conteñan a acción dos furtivos sobre un recurso do que viven máis dun 100 de familias tan só en Aguiño.